Ahí está, ahí está. Pasa, pasa, que está abierto. ¿Qué tal? Que tal? Preguntas que tal? Home, estaba mellor de viño só, pero... Luis Miguel Fernández. Luis Miguel Fernández, sí. Sí, son eu. Vale, Marchena Fontanería. Onde está a tubería que hai que cambiar? Fontanería, levo un mes agardando por vostede e preséntase sustos. Eso non pode ser. Que teño unha xuntanza de traballo cunha becaria. Así que volva vostede mañán. Ai, non, pois mira, mañán non pode ser pa min. Que teño a xenda completa chea ata setembro. Ata setembro? Do 2021. Sí, porque veñen os peregrinos todos, agora usan todos toallitas destas dos nenos, sabes? Cando poñen as tuberías perdidas. Da igual, pero hasta setembro, que non podo agardar tanto. Bueno, pode agardar tanto. Por que non? Por favor, se van ser 10 minutos de nada. Alá vostede, eu en 2 anos non lle volvo. Bueno, veña, pois pase, que está ao fondo. Por favor, non faga ruido. No, tranquilo. Que sea algo rapidiño e sen ruido, de acordo? Tranquilo, tranquilo. No, por aí, onde vai? Abaixo. Abaixo? Sí, abaixo. Aquí normalmente a tubería importante está arriba, pero bueno. Vale, veña. Por favor, rápido e sin ruido. Home, claro, como a Fernando Alonso. Tiene unha xuntanza de traballo, Boas, Luismi. Pero... Hola. Pero, que tal? Deches... Vente, muller, vente. Deches ben co sitio, non? Sí. Senta, muller, senta. Ti como se estiveras na túa casa, Xa, tes un apartamento moi chic, non? Sí, Non sí. parece o apartamento dun solteiro. Bueno, solteiro e sen compromiso. Que ben, pois... Mira que che decir eu. Gustache o champán? Eu trouxenche os informes que me pediches, sabes? Bueno, os informes, eso... Temos toda a tarde, para ver os informes. Deixa por aquí. Dicía, che gustache o champán? Bueno, pois unha copiña. Vale. Pero solo unha, que xa me coñezo eu cando bebo. Que me dis? Que cando bebes perdes a vergonza. Pois moi ben, porque a vergonza hai que perdela, para que se quere a vergonza, Xa. Disculpa un momentiño, Vero. Sí. Marchena. Que carallo queres? Que queres? Pero que... Que queres? Por favor. Ainda non empecé, como quen di. Que non lle Non dixen... me estreses. Pero dixenlle sin ruido. Sin ruido? Home, Pero que fago? Falo ya a tubería. Dígolle, por favor, podes salir de aí que teño que meter outra. A mellor faime caso, Pero eu utilizo que sei ca chave, cunha chave inglesa. A chave inglesa. Sí, cunha chave inglesa. As chaves inglesas agora son como os ingleses, queren marchar tamén. Bueno. Que fago? O que sexa, pero, por favor, rapidiño e sin ruido. Non te metas ti no meu traballo. No meu traballo. Ti traballa no teu, que carallo pa... Sí, tiño unha xuntanza de traballo, así que, por favor... Non sei se terás ti a tubería lista. Veña, non sei ordinario, non sei ordinario, que hai que ter un pouco de respeto. Son extraordinario, que non hai fontaneiro como a mí. Veña, rápido. Non me molestes, Oi. Bueno. Muller, pero que morea de papeles, nada, esto deixa por aí. Si temos, vamos, é malísimo traballar ahora así, a hora da sexta, Non, pero xa a min non me importa, Bueno, xa sei que non te importa porque ti eres unha profesional. E además de profesional, guapa, guapa. Mira, que te parece? Colle a botella, que é un moi xandón, vou te fer unhas fotos, e súbelas despois a Instagram, o Instagram ese que te des vos, que te des as redes sociais, a ver, así. Pero pega, muller, pega aí, así. Ai, que maravilla. Bueno, vamos a abrirlo. Esto son 90 euros, Mira, escóitalo. O que? O silencio, sí, silencio. Espera un segundiño. Marchena. Que queres? Que carallo queres?
Non lle dixen que sacara o tubo ca chave. Pero isto que é? Unha chave inglesa. Xa, Dixen que pues, fai o que ela quere. Xa, pero vos ca chave inglesa, pero sin ruido. Sin ruido. Claro, pero sin petar ruido. hai que petar. Pa petar, petas e fai ruido. Que lle vamos a facer? Que me da que... Ou ti cando petas non faz ruido tamén? Es ben brutiño, son máis vale maña que forza, Ai, pues Hai que darlle xeito ás cousas. Sabes que che digo? Pois vai ti, vai indo ti. No, que tomo que tan No, vai complicado. ti, vai, que teño ali o martillo... Vai dando ti. Ocho collerajo de beber. Hola. Hola. Dilo ti. Verónica Vilas, Community Manager. Community manager. Aí tes apellidos ingleses. Moi ben. Moi ben. Tamén, mira, eu teño unha chave inglesa. Pero esta non marcha. Esta queda comigo. Ti tamén quedarás, non? Quen é vostede? Eu sou Marchena, calefacción e fontanería. Ah, vostede é o que facía tanto ruido, non? Sí, va, fa tanto ruido é que botabas a min a tubería, carallo. Diño, ou ti ou eu. Os dous non. Botabas a min, como a todas. Quere un pouco de champán? Champán. Sí. Champán quitoumo o médico. Ah. Quitoumo o médico. Agora levouno para a súa casa, bebe el na máis. Que cabrón. A mí, eu son máis de mencía. Ai, encántame o mencía. Ai, sí? Sí. Arrimándolle así uns pementiños e unha tortillilla, A miña comida favorita. Sí. Carallo, pois sabes que? Que? Podemos ir a un masti aí ao lado á botellería que poñen unhas racións boas. Que che parece? Vamos. E o traballo? Traballo que o faga o que ten nome de cantante, Luis Miguel. Que lle vai alando. Mira, vamos aí. Ai, espera. Luis Miguel, mira unha cousa. Podes facer o ruido que queiras, que nós xa marchamos. Vero, Marchena, Vero...